cuestión. Estes días salen na prensa falando do persoal que pertence ao teu departamento, con declaracións máis que ofensivas, con declaracións que non son propias dunha concelleira, senón de outra cousa, e verás como te queres calificar. Entón, se me podes explicar que objetivo perseguen os profesores da Escola de Música, porque son as túas declaracións, e non vi unha notificación no Faro de Vigo. Entón, eu non hablé de los profesores. Entendo, queres que eche as declaracións entre comilladas? Digo porque ti faz mención a un profesor determinado. Un ese profesor traballa na Escola de Música, te gusta un parte do teu departamento. Sí. Entón, hai que ter un pouco de seriedade cando se traballa aí. Iso ten que ter seriedade. E se non sabes estar aí, se non sabes, estou falando non moito máis palabra. Entón, escoita, porque aparte se hai que ter educación, entonces. Eso por outro lado. Primeiro, se cando se te atacas túas xestións, o único argumento que tes é un argumento persoal e laboral é que non mereces estar aí sentado, que tens que estar mellor na casa por moito tempo. Porque nin ti queres estar aí, ni os demais tampouco para ti non gusto ver que non te pasa nada. Iso por un lado, porque a ti se criticou a túa xestión. En calidade de secretario de Cultura do Partido Socialista. E ti o que fixeches foi nombrar cuestións persoais dunha persoa que é traballadora deste concello. Vale? Entón, se me podes explicar que objetivos ten esa persoa que é traballadora deste concello, se me podes explicar en que consiste supostamente a súa, os seus intereses, porque xa que farás na prensa para seguir tamén na comisión. Iso como mínimo. Que o mínimo que deberías facer é ter un pouco máis de respeto. Un pouco máis de respeto, porque a ti, no plano personal, nadie te dixo nada. Nadie te dixo nada. Como? Tú estás sentada, señora. Mi vida, pero aquí se metieron. ¿Cómo? Estás muy equivocada. ¿Cómo? Estás muy equivocada. ¿En qué se mete una tu vida personal? ¿En qué se mete una tu vida personal? ¿En qué se mete una tu vida personal? ¿Me puedes decir? No, no tengo que dar. ¿Me puedes decir? Porque eu creo que o que non me dedico eu é desde o teléfono móvil que usted ten a mandar mensaxes, copia dos mensaxes, ameazando a nadie. Non directamente, sino mensaxes a través de terceiras persoas. A que? Vale? Vale? O que te estou dicindo, o que te estou dicindo, mensaxes a través de membros que pertencen a outros colectivos. Entón, mensaxes de do seu móvil. Xa te digo, mensaje do teu móvil que se pode demostrar onde queiramos, onde queiramos. Xa te digo, non sabes onde te estás metendo. Entón, se me podes decir en que consiste a demanda que teñen presentado, porque non son profesores, son profesores que pertencen ao teu departamento. Me podes decir en que consiste? Non é demanda, eu non me referí en ningún momento aos profesores. Ah, non? Non, eu me referí a unha persona. Mira, o que hai que ter, o que hai que ter? A unha. Así? ¿Por qué decir que consiste la demanda que te presenta esa persona? Yo no la demanda. No, no. Dice no, la demanda la comenté últimamente. Sí, sí. Ninguna me da. ¿Seguro? Oh, intereses. ¿Estás seguro? A ver, dime dónde. No, no. Explícame. No. Explícame los intereses. No, los intereses. Dime tú donde yo me refiero a alguna demanda. Explícame los intereses. Explícame los intereses que tienen las personas. Dímelo tú. Si me puedes explicar los intereses. Busca donde yo digo algo de una demanda. ¿Cuáles son los intereses, Marta? ¿Por qué me lo dices? Sí, no, pero no dices interés de las personas. La persona. O interés de las personas, si no lo puedes explicar. Ya está muy clarito. Ah, ¿sí? Sí. O que lo que únicamente tiene interés es el ti, que por eso te cambiaste de partido político. ¿Partido político? Sí, señorita. Sí, señorita. Hombre, no. Sí, señorita. Mira, he caído la cara de mi abuela. Mira, por favor. No tiene un término. Que quien no las listas no iba yo, iba a estar, ya andabas metiendo todo. ¿Cómo? No dabas la tontería y así no la dabas nada. Para rebaixar isto. Para rebaixar, para rebaixar. Unha falta 4 anos. 4 anos. Yo no, 4 anos. Vai, ahora que te diga. No, que no. Sí, no. ¿Cómo? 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 Jamás. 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 E que cando se ataca a xestión de alguén que non fixe que leva 3 anos vivindo de rentas e vivindo do que fixeron os anteriores e nunca fai copiar, coller, como? Como? Perdona, podes repetir a que se acabas de decir? Igual tú tamén. Igual tú que? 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 Si sabes o que significa, si sabes o que significa, si sabes o que significa. No, olvídate, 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 no,
cousas. No, no, sigo dicindo, non podes explicar o interés que ten a persoa que traballa no seu departamento que usted acusa en prensa? Por escrito, se informaré. Como? Por escrito. Ah, pero eso é para a prensa? Sí. Ah, eso é para nada. No, está, está ben, está ben. É a educación que tes. Sí. Ninguna. Segunda cuestión. Sí, sí. Me podes dicir que opina usted de la demanda que tiñen presentado os profesores da Escola de Música? No sé de ninguna demanda. Ah, non sabes. Non sabes, pero estás por aquí de paso, normal que non sepas. Normal que non sepas, pero xa non sigues estando de paso, iso é totalmente normal. Me podes decir se ten pensado apoiar a inclusión desas persoas no catálogo de persoal? Porque vostede terá que votar neste momento. A de como? Pois son persoas que pertencen ao seu departamento. Que pertencen ao seu departamento, Ferreza. Ti sabes que nesa pregunta... Ti sabes que aí ocupo mal, Ferreza. Eu estamos falando nesa pregunta para contestar perfectamente. No, eu sei a opinión de Rosa. Eu sei a opinión de Rosa, Ferreza, porque me trabo... Pero cando... Non estamos falando de persoas. No. Estamos falando de persoas que pertencen ao seu departamento. Que es guste ou non les guste. Entón, cando eu coñezo a opinión da persoa da delegada de persoal que fixo, ou polo menos así non a fixo chegar na comisión, e cando unha persoa se dedica a facer comentarios que van en contra desa opinión, o mínimo que justifica aquí na comisión. Iso é o mínimo. Ellos saben. Quen sabe? Ellos saben, os profesores. De quen? Da Escola de Música? Pero non decías que non era profesor da Escola de Música, ahora viste que saben. Sí, ellos saben. Ah, saben. Que queres cerrar a Escola de Música, que queres subirte o salario... Pero tú que queres? Pois pues dinos a perspectiva que tens para a Escola de Música. Que tens pensado facer? Que tens pensado facer? Si. A resposta é sempre. Non sei. Está emocionando que vai dizer o que tenemos pensado con a Escola de Música. Pero se deixen o alcalde. Se deixen o alcalde. A ver, para o alcalde o alcalde. Que queres cerrar a Escola? Non, non, xa. Non podes. Que nadie quere cerrar a Escola. Mira, nos desde o delegado que si nos interesaría saber é que se de feito o que se diga a prensa estes días por parte de Secretaría de Cultura e do Partido Político que apoia ao Goberno Municipal é que se realmente hubo algún tipo de amenaza na que algún traballador do Concello o que facía un chantaxe a Concellería de Cultura de algún tipo, eso cando menos sería bo que se plantexara e que se aportaran probas de que se plantexe existido. Eso. Ese realmente, se que os achantase, cando menos hai que dar un paso a frente e denunciar o donde hai que denunciar o que non se pode sacar oportunamente cando procede e desprestixando o personal que traballa no Concello a través dun medio de comunicación sí, público. Moi mal, moi mal. Eu non sei que pode ocorrer entre vos os dous, pero o que non se pode facer é, en resposta a unha denuncia sobre unha xestión da Consellería de Cultura, contraatacar, deixando claramente, porque na prensa se quedaba, de que o que existía era a fixar case por parte desa persoa. Eso, donde debes decirlo, aquí na comisión de teoría, se supone unha chantase por parte de un traballador e aportar probas. Senón, xona máis a unha rabieta que é unha pataleta porque non sabe defender o teu labor municipal, e todo o que está desfacendo na prensa, simplemente, pero para ver legal, consideramos que é un desprestixo absoluto para o Concello, non para vos. E para o personal do Concello. Entonces, cando menos, debía de reflexionar a hora de sair a prensa. Está ben que utilicedes para alugaros de todo o pouco que facedes, e que saquedes fotos donde sexa, como sexa e cando sexa, pero, por favor, non empreguedes os medios de comunicación públicos para botar esterco encima de todo o que é o Concello. Cando menos, non se pedimos iso. A situación estuvo moi mal políticamente, moi mal. E, aparte, que é con iso que estás amenazando a un traballador. Un posto de traballo, sí. Sí, sí, cando non é delegado, vemos iso. Consideramos que non estuvo nada ben políticamente. O partido vosso estará de acordo co que facedes ese tipo de política amenazando as persoas, os traballadores, que nunca se debe sair na prensa por ética, por facer ben as cousas, que por moralidade, amenazando unha persoa desa maneira. É desprestigiando. Aunque sea certo, Aunque sea certo, eso nunca se debe facer de ningún traballador públicamente.
Fernanda, ¿me puedes decir si comparto sus declaraciones de que aparecemos? Creo que tengo que analizar la declaración. Si ya se asume. Sí, mira, creo que tiene que analizar todas las declaraciones privadas y analizarlas. Sacando que analizar, escuché lo que está. ¿Cómo que no? ¿Quieres alcalde? Pero, sí, pero por eso mira, do Partido Popular, estas declaracións que se chaman así como presidente. Se do Partido Popular, respondo no Partido Popular. Aquí non son executivo do Partido Popular. Como? Ai, que cristo, chaval. Donde teño que responder. Vale. Aquí non estou a responder nada do Partido Popular. Como alcalde de Moaña, ratificas as declaracións feitas pola executiva do Partido Popular ou sen prensa? Eu responderei diante do Partido Popular o que teña que responder. Está aquí. Que responde o que teña que responder, que controla o que teña que controlar. Como? Que respondas donde tienes que responder. Sí, por iso te digo. Entonces tú en tu ejecutiva haces lo que tienes que hacer. Ay, vale. Entendo galego, entendo galego. Me traduzca. Que claro, isto non é o Partido Popular ni o Partido Socialista. Isto é a Comisión de Cultura e Servicios. Perdona? Isto é a Comisión de Cultura e Servicios. Donde se informa. Estouche preguntando se ti, como alcalde de Moaña, mira, esa pregunta, como presidente do Partido Popular, ves a sede do Partido Popular e che contesto. Como? Ves a sede do Partido Popular, aquí non teño que contestar. Eu estouche preguntando se ti, como alcalde de Moaña, asumes esta declaración. Aquí non veña a contestar nada do Partido Popular. Exiti, queres vir aquí a poñer en evidencia o teu partido, a falar o teu partido, ven. No, o único que se puso en evidencia este, é o que eres vos. Si, é o único, o único. Que te dicir ao pueblo. Por iso mismo. Por iso mismo. Arriba, nos somos que no camiño nos encontraremos, Cervenza. En o camiño nos encontraremos. Oye, non sabes ti? Esta é a Comisión de Servicios. Por iso mismo. Eu só quero hacer unha pregunta. Vale. Se eu comparto outra vez un sonó, eu vou a contestar o que tengo que contestar. Vale. Esta non é. Vale. Todo se proceder responde a que a unha crítica dunha labor de unha concelleira de cultura, como non debe saber dar a resposta aceitada, que pide amparo a executiva do seu partido. Entonces, claro, a executiva do seu partido que fai unhas declaracións que eu entendo gravísimas, porque se son certas hai que defender, e se non hai que calar. Pois a ver, que máis. Se non hai que calar. Sí, sí, pero é que eu animo que acabais a xulgar. Claro, pois pero que fai as acusacións vos. Que ni quieres xulgar, non te sentimos. Entonces, que lleves a que ir. Non vai ir a que ir. Non vai ir a que ir. Non vai ir a que ir. Como? Xa debías estar a xulgar. Como? O que Pois eu digo che que leas todas as declaracións. Perdón, pero eu penso que é unha contestación ao que el dixo, non? Non. Hai que saber diferenciar o plano político, hai que saber diferenciar o plano político. A mí me sale algo personal. Na comisión, no pleno, dixen unha cousa que non era para o que ti dixeches. Como? Porque eu non a dixen como a ti a dixeches, que ia pasaches ao desastre. Estás equivocado, non estás escoltado, non estás equivocado. Bueno. Estás equivocado. Eu creo que ela non escoitou. Pero eu creo que ela non. Pero podido escoitou. Nese sentido, porque eu, por suerte ou desgracia, teño o mismo problema que pode ter o mellor teu pai, que eu non dixen nese... Que pai? Nesa afinición. É que el líder non sabe mucho do que estás falando. Bueno, pero dixo nuevo, Pero foi que dixo? Que foi que dixo? Eu algo de pai. Estou a durar, nada. Pero xa te digo. Como dixo? Que tiña ganas de chamar a atención a por algo. Sabes unha cousa? Por que non ten ele?